Vistes a teoría sueca do amor, documental que recomendei? Dame moita preguiza esta teoría de Cibot e Kelly, pero eu atei unha cousa na cabeza e vouna soltar, porque non lle dei moitas voltas e non creo que sexa algo no que volva a pensar. No tempo en que Erich Fromm escribía A arte de amar, e era moi crítico con esa idea do amor como unha transacción afectiva, emocional, non? Esa mente capitalista. No mesmo tempo, Cibot e Kelly crearon a teoría da troca social, que di basicamente que nos relacionamos nunha troca, nun intercambio, que todas as relacións se basean nun investimento-beneficio e nas opcións dispoñibles. Se eu gano máis, pois sigo aí. Se hai outras opcións que me interesan, podo romper esta relación. Basicamente iso, é que me dá moita preguiza esta teoría. Ao mesmo tempo, estaban pasando as dúas cousas. Fromm era crítico con algo que vía na sociedade e Cibot e Kelly fixeron unha teoría da observación social. Facer unha teoría da observación social sen pensamento crítico é un perigo. E eu fieino así, isto é cousa miña, eu non o lín en ningún sitio, non sei se alguén se lle ocurriu isto. Eu digo que facer unha teoría desde a observación social sen pensamento crítico é normalización. Algo que nos conecta moito coa idea Foucaultiana da microfísica do poder. O poder o que fai é normalizar algo, facelo norma, facelo verdade, sí? E despois xa opera a microfísica. O matrimonio por amor é moderno, máis ou menos de un século antes de que Fromm, Cibot e Kelly estivesen observando isto na sociedade, que a diferencia de que un era crítico e os outros crearon teoría. Mais ou menos a mediados do século XIX aparece a burguesía e comeza esa idea de elexir libremente no amor. Antes diso, os matrimonios eran de conveniencia, eran amañados por unha cuestión de títulos, de terras, o que sexa. Incluso nas clases máis baixas era moi habitual pois amañar por unha cuestión de terras que lindaban cas da outra familia e así. Isto igual o tedes sentido ás vosas bisaboas, eu sí teño sentido estas cousas. Se normalizamos a troca social, o intercambio, o investimento-beneficio, de algunha forma seguimos aquela lógica da conveniencia, do amor de conveniencia, mais agora era nun intercambio emocional, non? Afectivo. Se eu me sinto querida, que isto diría Fromm na arte de amar, que as persoas estaban moito máis centradas en ser amadas que en amar. Aquí entra ese. Se eu recibo coidado, recibo atención, recibo amor, fago xa conta na man, se recibo máis do que dou, isto é conveniencia. É a mesma lógica do matrimonio amañado. E aquí vou á teoría sueca do amor. Según eu, que podo ser unha ninguén, pero penso, a teoría sueca do amor é o poder institucionalizando aquelo que foi teoría que é o intercambio afectivo. Que eles dixeron, se as persoas non dependen unhas das outras, poden amar en liberdade, poden elexir libremente a persoa que queiran. Mas sabemos que isto foi un fracaso, porque quedou
nunha soidade. E é que, según eu, o capitalizar o afectivo e o emocional, a nosa mente capitalista, crear iso, fíxose algo que para min ten dous camiños, que é, por un lado, tentouse humanizar a transacción emocional ao tempo que se estaba deshumanizando a emoción. Ao final, o individuo deshumanízase nesa idea de que é un intercambio. Chegou Suecia e dixo: isto é o que está pasando na sociedade, temos que lexislalo. Temos que exercer ese poder, institucionalizar, crear da norma lei. E vimos aí o fracaso. É dicir, esa deshumanización, unha vez que o poder lle metiu man, foi moito máis grande. Mais ou menos. Xa sei que é unha media teoría, quería contar, quería dicir, porque non teño moita intención de pensar sobre disto. Aínda que é unha cousa que me fascina bastante, e eu son moi fan de Fromm, e moi fan de observar e ser críticas, e non observar e facer do que vemos teoría e norma. E son moi fan do humanismo, de que o humano é útil ao poder, a manipulación que se exerce sobre de nós é emocional, toca os nosos medos, e todo aquilo humano, e o humano é imposible de intercambiar, de capitalizar, nin sequera como, que o digo sempre, nin sequera como capital simbólico, e nunca, nunca se debe lexislar.